Arrastras os pés, papá. Lévote cos ollos ao carrelo porque tentas fuxir da vellez coma dunha guerra ancestral. Eu súbote ás miñas vértebras combadas polo peso. Arrastras os pés, pero eu podo contigo e lévote ao carrelo ata o final da vida. Arrastras a linguaxe, non che vén á memoria un verbo que aniñaba na parte esquerda do cerebro e eu completo a túa frase coa palabra arar, querer, sachar, tractor ou balboreta. Arrastras a mente cara ao pasado e só lembras aquela feira de 1952 cando lles caeron os cascos aos bois volvendo de Pedrafita e lle sangraban os pés no río. A súa cornamenta aínda se abre nalgunha das túas neuronas e volve ser un tratante de gando 40 anos despois. Eu non sei ata cando lembrarás aínda o meu nome e saberás aínda que son a túa filla. Descoñezo como se enrodelan as terminacións nerviosas e se crispan e ás veces atopan unha luz silábica que lles indica o camiño. Como é que de súpeto non sabes, tal vez, que había que pór un pé diante do outro para poder soñar, e que se arrodeas unha muller cos brazos, iso é amor, e todo o demais desaparece. Papá, como será cando se che despalatalicen as consoantes e vexas chover desde dentro sen entender a auga e remexas a lingua ata atopar a forma máis adecuada e sorrís porque sabes que aínda non caíches definitivamente na curva melódica do silencio? Lembras con toda exactitude que mamaches ata os 5 anos nos peitos da mai Benigna, que parira 16 fillos no último cuarto da casa, agarrada á branceira rezándolle algún santiño, rompendo todas as augas como a quen escacha un océano. Eu penso que a podes ver ata cos ollos abertos espalancados ao alén cando ficas absorto e ninguén alcanza a saber en que dimensión da maravilla está pousado o teu cerebro, como as patiñas pequenas dun paporroibo riba da galla dunha pereira. Igual ves a neve por dentro, a estrutura molecular do amor, as partículas dun bico cando se está formando na carne dos beizos e o ar. Igual ves a enerxía e non atopas. Atopas no abecedario ferramentas para o inefable e por iso calas ou lle chamas culler á lámpada e te trabas no medio da oración simple e comezas a falar fermosamente poñendo por diante a subordinada. Porque á fin, papá, te dirixes a min sen orde nas túas ordes e desfás a sintaxe igual que debullabas fabas e todo cobra o senso profundo daquilo que non ten lóxica nin está sometido a nada. Igual es como.